o pabellón Pablo Hermello. Boas tardes a todos e benvidos e benvidas ao pabellón Pablo Hermello de Bueu, no que se vai a disputar o partido correspondente á xornada 27 da Primeira División Nacional Masculino entre o Bueu Atlético e o Balomán Ribeiro Rodosa Ourense Provincia Termal. Por parte do equipo visitante, Balomán Ribeiro Rodosa Ourense Provincia Termal xogarán con número 8 Manuel Villalba, número 13 Juan Sotelo, número 15 Iker Álvarez, número 18 Celso Sotelo, co 28 Pablo Martínez, 29 Álvaro del Río, 33 Miguel Cortés, 34 Javier Bernárdez, 44 Nicolás Alberte, 45 Mario Fernández, 54 Samuel Fernández, 57 Denis Lorenzo, 58 Lois Rodríguez, 71 Antón Castro Gil, 73 Marcos Carlón e 91 Jacobo Soto, equipo adestrado por Alberto Migueles, axudado por Diego Lorenzo e Pablo Álvarez. E por parte dos nosos guerreiros azuis do Bueu Atlético Balomán xogarán co número 2 Pablo Gándara, co número 8 Roque Arias, co 11 Diego Pérez, co número 13 Brais López, co 15 Pedro Fernández, 16 e volve a xogar nesta cancha Hugo Pérez, 19 Pepe Camiña, co 27 Vicente Enrique Domínguez, 31 Martín Cadilla, co 37 Martiño Castro, 39 Rubén Augusto, co 44 Samu Seijas, co 63 Marcos Martínez, 77 Julio Ferreiro, 88 Adrián Suárez e co 90 Asier Cerqueira, equipo adestrado por Luis Montes, auxiliado por Manuel Montes e Juan Antonio Suárez. Os colexiados do encontro Pablo González de la Iglesia e Samuel Prieto Merino. En a mesa no cronometrador Uxía Pérez García e Valeria Fernández Mato. Boa sorte para todos. Boas tardes e benvidos a esta canle de YouTube do Atlético Balomán para presenciar, para escoitar, para vivir, para disfrutar deste partido Balomán entre o Bueu Atlético Balomán e o Balomán Ribeiro Rodosa Ourense Provincia Termal. Seguro que sabos destes contas e seguides a transmisión desde a presentación dos xogadores, que non empezamos como habitual. Nos falta a voz habitual, nos falta a voz do Balomán e Bueu de Alberto, non pode estaros aquí, está co outros compromisos tamén ligados co Balomán, así que vamos a transmitir este partido, esta vez sin a súa inestimable, sin a súa grandísima experiencia e saber facer. Todo preparado xa, os xogadores depois da presentación reunidos cos seus adestradores, situación moi distinta para os dous equipos. Vamos a empezar a xornada 27, o Bueu está na quinta posición con 30 puntos, empatado co cuarto e co sexto, hai un triple empate entre a cuarta, quinta e sexta posición. E o Balomán Ribeiro realmente chega como último clasificado, está con 13 puntos, empatado co anterior, co penúltimo, pero que non nos leve a engano, é un equipo sempre foi un equipo moi incómodo, moi difícil de xogar contra él. Ven de facer un partidazo na súa casa, engañando tamén ao Lanzarote, un grandísimo equipo, sabemos o que vai de segundo na categoría. Realmente os dous últimos desplazamentos do Lanzarote aquí a Galicia foron con nos que perderon e co Ribadave, co Rodosa, que tamén perdeu, que seguramente non entraba nas súas contas perder contra o último clasificado, así que nos ten que estar xa
Vamos, tenemos que estar previstos, tenemos que estar pendentes, porque este equipo é capaz de pintar ya a calquera equipo moi xoven, moi novo, que é capaz de xogar de formas moi distintas. Así que a ver que planteamento que vemos os aquí. Primeira posesión, polo que vemos xa no campo, primeira posesión de ataque para o Balonmán Ribeiro, que sai na primeira liña xa no centro con Denis Lorenzo, con Lois Rodríguez no lateral esquerdo e con Javier Fernández no lateral dereito. Extremos tamén con Antón. No extremo esquerdo, no pivote, temos a Mario Fernández. Posición as defensivas para o Atlético. Primeiro ataque posicional. Defensa central neste momento para Sier Cerqueira e para Samu Seijas. Defensa tamén con bastante profundidade, como está sendo habitual no Boa Atlético. Movéndose a cara a dereita o equipo. El primeiro lanzamento, el primeiro gol de Denis Lorenzo. Primeiro lanzamento sen moita complicación tamén. Chegaron fácil. Unha finta e anotou o seu primeiro gol, 1-0 no marcador. Xogando xa en ataque Roque con Brais, cambian a posición, Roque ataca desde a posición do lateral dereito con Pepe Camiña no lateral esquerdo. Sai agora a Xera, dar continuidade do xogo a primeira liña, pero moita posición. Pepe Camiña sai con finta ao lado dereito, Roque movendo ahora, chega o balón a Brais no extremo esquerdo, balón hasta o extremo e golpe franco. No, 7 metros. Esa acción de Diego Pérez. Non tiña moito espazo despois do pase de Brais para lanzar, aínda así saltou, hubo un impacto, tocou, sí que hubo contacto co exterior con Pablo Martínez. Preparado todo para o primeiro lanzamento, 7 metros de Diego, unha primeira finta, consigue anotar. Primeiro gol tamén para Diego Pérez desde a posición de 11 metros, máximo artilleiro do Boa Atlético. Continúa a encher a súa caixa de goles atacando Sac, como se en principio non moi rápidas transicións de momento. Movendo a primeira liña, chega o balón hasta Denis, xogando ahora con Javi Fernández. Insisten xogando entre o centro lateral, que ven ahora como escondeu aí o brazo Denis Lorenzo para anotar o seu segundo gol, neste caso desde o extremo. Perda de balón para o Atlético, subindo rápido, contraataque tamén moi rápido por parte do extremo de Pablo Martínez, que non consigue anotar. Cerrouse demasiado en Pepe Camiña. Segunda perda de balón ahora por pasos. Perda de balón ahora. Están xogando os dous equipos moi centrados. Aproveitase contraataque ahora despois de esa recuperación, a perda de balón moi rápida de Diego. El segundo gol de Diego. Imprecisións de momento, demasiadas perdas de balón. Apenas vamos 2 minutos, van 3 perdas de balón por parte dos dous equipos, 2 para Bugo e unha para o Balonmán Ribeiro. Xogo posicional, empieza lento. Cambia a posición Javi con Denis, Lois desde pendente do pase desde o extremo do lateral esquerdo. Pausado o momento, non se pode definir de momento como están as defensas, porque apenas hubo moita acción defensiva. Ven esa acción ahora entre os treses do Boa Atlético. Moi boa acción ahora de Julio, que consigue deter o primeiro lanzamento de Pablo Martínez. Primeira parada de Julio, subindo rápido, primeira oleada, chega o balón a Brais, finta e anota. Vale, que ven ese sexto, finta de pase, oriéntase para dar un pase ao extremo, o defensor quedase pendente dese pase, desa llegou con libre e consigue anotar Brais. 3-2 no marcador, ventaxa dun gol do Boa Atlético e opción para empatar por parte do Balonmán Ribeiro. Lento de momento, non hai posibilidade de transición rápida e, como sempre, xogo pausado, xogo tranquilo, pero moitas nas posicións da primeira liña. Consiguen, sí, facer elevar o balón hasta o pivote, a Mario. Estaba xa moi pendente Mario de que estaba facendo señas coa primeira liña, co seu central, a ver por onde enviaban o balón. Finta, golpe franco, ese último toque de Samu fixo que houbera desposesión de balón, pero ainda así manteñen a posesión. O sinal de golpe franco os colexiados. Lois desde o centro, lanzamento moi duro, vaise por fora. Saca rápido ahora Julio, moviendo ahora e subindo rápido Roque, primeira oleada, a ver se a continúan. Roque movendo cara a esquerda, chega o balón hasta Pepe, si quere facer penetración entre 1 e 2. Golpe franco ahora de Denis tamén, blocando a acción de Pepe Camiña xogando no lateral esquerdo. Brais desde o centro, lo comentamos, Vicente Enrique Domínguez no extremo dereito, que ainda non chegou o balón a él.
movendo o Atlético na primeira liña, demasiado cerca, si consiga haber espazo para Brais. Conseguiron facer un oco, non había superioridade, pero si aproveitando o bloqueo de Asier. E volve a anotar Brais desde esa posición. Rápido ahora e boa parada de Julio. Ainda así mantén a posesión do balón o Balomán Ribeiro. Boísima acción como levantou ese brazo esquerdo Julio para deter o lanzamento. Claro, fácil xa desde 6 metros. O balón saliu por lateral, recolleuno Pablo Martínez do extremo e manteñen a súa posesión. Un poquinho máis de profundidade era na defensa do Boa Atlético, sobre todo nos douses. Moi ben esa acción agora, están traballando moi ben tamén os dous defensas centrais do Boa Atlético, tanto Asier como Samu Seijas, intercambiando moi ben as responsabilidades do home que lle corresponde. Aviso de pasivo, indica os colexiados o número de pases que lle quedan, 4. Balón en xogo. Chega o balón de Javier hasta Denis, Lois desde o extremo, lanza, los de lateral lanza e blocase moi ben Roque Arias. Qué rápido ese lanzamento tamén ahora, vaiselle, qué pena. Ese balón de Julio, que contraataque que buscaba Vicente Enrique. Non foi un quen de adaptalo, foise polo fondo. Estupendo ahora Roque, que ben. Qué rápido estuve observando ese pase e lanzándose polo balón na liña de pase. Pase ahora de Roque tamén hasta Diego Pérez, golpe franco. Boas accións de Roque, tanto acción defensiva lanzándose a interceptar ese balón desde moita distancia, como ese pase rápidamente desde o centro a extremo esquerdo a Diego, que non pudo rematar o lanzamento por la acción de Pablo Martínez. Vicente, Brais desde o centro, Roque permite unha posición, chega o balón a Brais, Vicente consigue irse. Está un pedecido, sí, a exclusión 2 minutos por la acción sobre Brais por parte de Antón Castro. En canto Brais hizo a finta de Siro, quedou desenganchado polo pescozo. Deixaron seguir os colexiados, non houve opción de gol. Boa acción tamén, boa continuidade por parte dos colexiados neste ataque do Atlético. Ataque en superioridade, entón. Sae Asier, balón cara a esquerda hacia Pepe Camiña, golpe franco, mantemos a posesión. Non foi unha entrada con moita velocidade, era fácil aí para a defensa interceptar e coller a Pepe. A ver se son capaces ahora de aproveitar esta superioridade para chegar con velocidade a alguna posición clara. 3 pases, estamos en aviso de pasivo, 3 pases, nada o colexiado de centro. Balón que o pide Brais. Roque desde o lateral dereito, finta de pase. Golpe franco de novo, ahora con 2 pases. 2 pases únicamente. Brais desde o centro, chega o balón hasta Vicente no extremo, que ven agora que ven ganar esa superioridade. É certo que tamén facilitado porque estamos en superioridade no ataque. Brais fintou cun lanzamento, foise a súa dereita, cerrouse o extremo para impedir que fose Roque o que entrase, e Brais dou un pase directo centro extremo dereito que aproveitou perfectamente Vicente Enrique Domínguez. Primeiro gol de Vicente en este partido. 5-2 no marcador, 7 minutos, casi 8 xa desta primeira parte. E de momento ritmo lento, non está vendo tampouco opción de correr por parte do Atlético, sobre todo que o que máis soe propoñer este xogo rápido. Atacando ben Asier, ainda así, golpe franco pola acción sobre Lois. Cambio no extremo, entra Villalba, Manuel Villalba no extremo esquerdo. Está coa portería Baleira. Buah, durísimo, que ben este lanzamento ahora de Javier Bernárdez, tirando desde moi lonxe para anotar fácilmente. Balón ahora Pepe, finta, perda de balón por pasos de Pepe, e ocasión non aproveitada para atacar con superioridade, que xa non a temos. A recuperar un home excluído, porteiros a portería, atacando 6 contra 6. Boa intercepción ahora por parte do Boa Atlético, contraataque, Diego colle balón, bota, avanza e consigue superar a Samuel Fernández, lanzando por debaixo da perna. O contraataque, e boa acción ahora tamén de Asier recuperando o balón. Ataca o Boa Atlético, defensa non está organizada, Samu Seija faz chegar o balón hasta Vicente. E agora sí, para unha primeira acción de
Samu Fernández, primeira parada ante lanzamentos do Boa Atlético. 6-3 no marcador, non habendo posibilidade de transición rápida. O que estábamos dicindo, está propoñendo de momento polo menos un ritmo bastante basado, bastante lento o balonmán Ribeiro Rodosa. Ourense, provincia termal, indica Lois desde o centro a posición, indica que ten que sair o pivote. Mario a dar continuidade ao xogo. Momento ahora cara dereita, chega o balón a Denis. Difícil esa captura de balón aí tamén al nivel dos pés. Golpe franco, manteñen a posesión. Están facendo tamén un xogo bastante plano, bastante horizontal de momento. Cruce na primeira liña, non hai opción, e boa parada de Julio. Que ben esa intercepción tamén. Sinalara desde o centro unha permuta, un cambio, un cruce co lateral. Seguino o defensor, non pudo facelo, veis obligado a lanzar, e boa parada de Julio. Ahora sí, primeiro gol de Pepe Camiña. Ahora sí que soy capaz de entrar por ese lado, por lo que les hablaba intentando varias ocasiones. 7-3, minuto 10, e volvemos a posicións de ataque para o balonmán Ribeiro. Denis cruce ahora con, non é capaz, ese pase de Jacobo Soto non foi con boas condicións, e perdeu, non foi capaz de adaptalo desde o extremo. Atacando a Roque desde o centro. Pepe ahora con máis velocidade, llega o balón hasta Vicente desde Brais, se volve outra vez a anotar Vicente. Que bo salto, vaya execución. É un espectáculo este xogador, a calidade de lanzamento que ten, co espazo que lle dé. Mérito tamén para a velocidade de pase desde o centro de Roque Brais para chegar o balón a Vicente e conseguir anotar e subir un máis no tabuleiro na casilla do Boa Atlético. Gol ahora, fácil tamén, moi fácil. Desde 10 metros prácticamente Miguel Cortés anotou con bastante facilidade. 8-4. Movendo ahora lento tamén o Atlético. Roque desde o lateral dereito, sae Diego desde o extremo, move ahora tamén no centro. Brais non se move tampouco moito a defensa, está bastante expectativa de que o Bull faga un tipo de penetración. Roque ahora está máis velocidade no pase, non foi capaz de contactar Roque con Asier, foise o balón, recupera a posesión o Rodosa. Balomán Ribeiro. Para o tempo para que facer os cambios, entra o pivote Mario Fernández. Denis ahora desde o centro, movendo moi longe. Ahora sí que hai un cambio defensivo no Boa Atlético. Temos a Diego moi avanzado, prácticamente en 15 metros, tratando de interferir as pases entre esa primeira liña. Miguel Cortés está cambiando continuamente a posición tamén con Denis entre o central e o lateral esquerdo. Sae Denis, trayectoria longa, cara dereita, non topa ningún compañero para darlle o pase. Ahora sí, no extremo, vaya golazo, vaya trayazo, vaya golazo de Pablo Martínez, sin apenas ángulo tamén, como sacó ese zurdazo sobrepasando a Julio. Moi bo gol de Pablo. Un gol máis e acércase a 3, a diferencia que estaba sendo máis ampla nos últimos ataques para Boa Atlético. Asier movendo con Roque, ahora un poquinho máis de movimento na defensa do Ribeiro. Que ben chega o balón outra vez a Vicente Enrique Domínguez, e ahora outro novo lanzamento, variedade absoluta en cada vez que chega o balón. Forte frouxo este lanzamento para acabar disando dentro da caixa. Boísimo. Golpe franco, Denis ahora desde o centro con Jacobo no lateral dereito, indica xogada a Denis, permuta a posición lateral esquerdo central para acabar lanzando él. Recibe de nuevo balón, avance frontal, finta de brazos sobre o oponente, en este caso era Roque. El balón fora, mantiene a posesión Miguel Cortés, amago de lanzamento, parada de Julio, que anotamos a pesar de que hai lanzamento 7 metros por defensa interior de Pepe Camiña, como señala o colexiado de fondo.
E nova parada de Julio que leva 4 xa. Preparado Pablo Martínez, xogador zurdo para lanzar. Unha finta, Julio diante del e consigue anotar tamén. Segundo gol de Pablo. Primeiro esta posición de 7 metros. Velocidade de Novo Atlético, cruces rápidos na primeira liña. Roque non consigue aproveitar o bloqueo que estaba intentando facer Asier entre 2 e 1. Bloqueo exterior para que se entrase desde lateral. Non hai opción, detén o xogo Brais e indica posición a Asier para xogo posicional. Defensa ahora que tamén con máis profundidade por parte do Rodosa. Golpe franco. Asier que por allá o balón en xogo. Roque desde o centro, miramos a Jacobo na posición de 2 dereito, un poquinho máis avanzado. Que ben lle fixo chegar este balón agora Roque Arias a Asier no desplazamento que estaba facendo por detrás da liña. Gol de Asier, boísimo o pase de Roque. Jacobo casi non é capaz de adaptar ben ese balón. E Samu que recupera despois da dúbida. Que boa recuperación agora de Samu Seijas ante a dúbida que había na primeira liña. Hubo un primeiro intento de enviar o balón ao pivote que se estaba deslizando por detrás de Samu. Respondeu a ese movimento Samu levantando os brazos, quedouse sin pase. E recuperación de balón, novo ataque para o Atlético con opción de marcar o gol 11 e poñerse a 5 de ventaxa. De momento ataque tamén lento. Brais, mete esa velocidade, Roque desde o lateral. Intercepta. Quiso facer un pase bastante complicado, había defensas polo medio. Brais, un pase en bote hasta Diego no extremo. Interceptou a defensa, mantemos a posesión porque o balón saliu pola liña de banda. Ora Brais, lanzamento de cadera que sí consigue deter Samuel Fernández. A segunda parada que ya notamos ao porteiro de Ribadavia. Ahora sí que chega o balón fácil. Ahora sí chegou o balón fácil a Mario Fernández, que anotó o primeiro gol desde a posición do pivote de 6 metros. Roque, ahora sí, fácil Roque. Ataque frontal, finta a punto forte no último momento. E anota. Buah, que volcase moi ben agora a defensa aí. E outra vez, moi atentos que ven, que atención está vendo todos os xogadores do Atlético, que compromiso defensivo. Vicente, balón que se lle fai. Balón que se lle vai alto, non considera o colexiado que hubo nada aí. A grada protestando ese contacto. Posesión, tempo morto que solicita o Balomán Redeiro. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Remata o tempo morto pedido por Alberto Migueles, seguramente para asustar un poquinho máis as tarefas, as funcións defensivas, e que non sexa tan fácil como foi nos últimos ataques para os xogadores do Atlético. Cambio, vemos ofensivo tamén, entra na posición de central seguramente, que é a súa posición habitual, Celso Sotelo, xogador que xa leva moitísimas tepadas, un histórico deste clube, e que aínda sigue xogando e aportando sempre que está no campo, sempre tamén fai algo por este equipo. Vemos tamén cambio no Atlético, vemos a Pablo Gándara, acaba de entrar, está na posición de avanzado, xogador que apenas hai hora e media que estaba en Tuco Juvenis dirixindo ao equipo do Atlético, equipo juvenil na Final Four, e recupera precisamente a Asier subindo. Faise o balón. Esta recuperación de Asier non foi capaz de chegar con facilidade arriba.
Gol ahora de Jacobo Soto con moita forza. Entrou o xogador ensano. Movendo ahora máis rápido, Brais. Golpe franco. Máis cambios, temos tamén a Martín Cadía no lateral esquerdo e a Rubén no pivote, Adri tamén no extremo esquerdo. Cambio prácticamente completo. Sí, a Pedro tamén no lateral no extremo dereito. Cambio completo o que propuso ahora Luis Montes. O balón chega a Rubén co brazo esquerdo e parada de Samu Fernández. A contraataque e ahora sí Javier Bernárdez neste contraataque despois da boa parada de Samu Fernández. Movendo ahora rápido Brais tamén. Golpe franco, tanto sobre acción de Samu. Pablo Ganda desde el lateral dereito, Brais con Martín Cadilla no extremo, no lateral esquerdo. Movendo ahora un poquito más velocidad de Pablo, vai rápido, non pode entrar por aí, se cerra moi bien a defensa, moi buen desplazamento lateral. Brais, Pablo, lanzamento de Brais, detén. Cuarta parada de Samuel, o que está permitiendo que ahora que sí que corra o seu equipo. Celso entra rápido. 7 metros conseguidos por Celso por la defensa interior. Había Oco cara a súa dereita. Cambio de ritmo moi rápido. Ese contacto final da defensa, esa sobre a liña fai que se sinale el lanzamento de 7 metros. Preparado Pablo Martínez, o zurdo. Primeira finta, Julio diante de él e volve a anotar. Terceiro gol de Pablo Martínez, segundo desde o lanzamento de 7 metros. Movendo Sa máis rápido ahora o Atlético. Brais desde o lateral dereito. Que ven ahora Martín. Intenta lanzarse para recuperar ese balón. Non pudo Adri, lanzouse, contou a ver se podía lanzar o balón cara aos seus xogadores. Perda de balón. Javier, boa parada ahora de Julio, quinta parada. Lanza contraataque Adri, que estaba máis avanzado e nova parada outra vez de Samuel. Quinta tamén, empate a paradas os dos porteiros que están empezando a entonarse un poquinho máis. Empezan a ser protagonistas, poucos mencionáramos hasta este momento. 11-10. O resultado despois do tempo morto pedido por Alberto Miguel, desde logo foi bastante favorable. O que pretendía facer, desde logo está conseguindo, que acercarse no marcador. Lanzamento ahora de Jacobo Soto, vaise polo lado, tropeza no pau e vaise atacando a o Atlético, subindo o balón Pablo Gándara. Permuta cambia posición, a vai ao extremo esquerdo, Martín desde o centro, Brais no lateral dereito, máis movimento, máis velocidade agora e nova parada. Nova parada por parte de Samuel. Movendo Jacobo, Javier Bernárdez, cruce ahora con Celso, que ven desde o lateral dereito, vai ao centro, quere pasar ao pivote. Nada, golpe franco sin los colegiados. Acción fora desde 9 metros. No está conforme Mario Fernández, que reclama algo máis polos agarróns e pola posición seguramente dos defensores. Defensa ahora un poquinho máis avanzado o Atlético. No 2 dereito en caso pola Gándara. Recupera o balón. Estaba na zona de intercepción, ese pase non foi bo. E nova posibilidade de ataque para o Atlético. Brais, que boa finta. Que boa finta acaba de facer Brais no último paso sobre Celso. Foise polo lado débil e consigue anotar o seu primeiro gol. Novo gol ahora para Balomar Ribeiro por parte de Javier Bernárdez. Poucos repartidos os goles no Balomán Ribeiro, máis repartido de momento no caso do Atlético Balomán. Movendo a Martín desde o centro, finta a la dereita, vaya trallazo donde acaba de situarlo en toda a escadra. Golazo para Martín Cadilla. Máis rápido ahora o xogo por parte dos equipos. ¡Qué boa parada ahora de Julio José Ferreiro! Como iba Manuel Villalba, colleu muitísimo espazo porque saíra Pedro a tratar de interceptar o balón, non foi capaz. Colleu moita anchura, saltou aínda así. Perfecta acción
de Julio con esa man dereita arriba. Máis avanzadora, máis profundidade na defensa do Bo Atlético, máis mobilidade tamén. Celso, que é un xogador moi móvil, xa decíamos, pode lanzar perfectamente desde fora se quere, sobre todo lanzamentos de cadera, pero xogador con moita capacidade de penetración. Novo lanzamento ahora de Javier Bernárdez para volver a anotar. Subindo rápido Martín, chega o balón hasta Adri no extremo. Nota Adri tamén. Primeiro gol de Adrián Suárez nesta primeira parte neste partido. Subida rapidísima de balón. Celso al Jacobo, Javier Bernárdez. Ordenanse, non son capaces de anotar nesta primeira oleada. Paran o tempo, xogo pausado. Celso indicando a posición a Mario no pivote. Javier vai cara ao centro. Están buscando seguramente opción de pivote, no topan fácil. Bueno, acaban de sacar un penalti por esa acción de Jacobo Soto. Cambio na portería, sae Hugo Pérez, que de novo volve ás canchas despois de bastantes jornadas sin poder xogar. Unha lesión que tuvo apartado bastante tempo. Primeira intervención e anota de novo Pablo Martínez. Terceiro gol que anota desde a posición de 7 metros. Un arriba para o Atlético. Golpe franco sobre acción de Pablo Gándara. Jacobo Soto enganchou no agarrou ben para que non pudese continuar e non pudese seguir e tuvese opción de lanzamento. Roque desde o centro indicando acción. Cambian a posición, permutan Roque. Que ben boa finta, que boa finta de Martín, finta de Siro, atrae a dous xogadores, cerranse o 2 e o 3, queda Rubén só para poder anotar tamén o seu primeiro gol. Gol de Rubén para poñer o 15-13 no marcador, a punto de chegar ao minuto 25. Dous arriba o Bo Atlético, posibilidade de empatar para o parte do Ribeiro, que consigue facelo ahora por parte de Pablo Martínez, o seu quinto gol. Boa acción deste xogador zurdo. Pedro desde o extremo. Non consigue. O balón impacta no pau. Atacando Sal, subindo con velocidade Celso. Chega o balón ao pivote e anota para empatar Manuel Villalba, que acababa de circular desde o extremo. Non se deron conta os xogadores. Celso, que é moi listo, estaba moi pendente deso, enviou un pase para que pudese anotar con facilidade, empatar o partido. Empate a 15, menos de 5 minutos para rematar esta primeira parte. Pablo movendo ahora con Roque. Pablo chega o balón a Martín, movendo a primeira liña con velocidade. Aviso de pasivo, chega o balón hasta Pedro no extremo. E agora sí, Pedro que consigue anotar con esa vaselina, con ese forte frouxo por riba de Samuel. Primeiro gol de Pedro tamén. Boa contribución anotadora, boa contribución a goleadora desde o extremo dereito do Bo Atlético este partido. Como tamén está sendo habitual, temos uns extremos dereitos espectaculares. Este con este, sempre hai aportación de goles desde esa posición. Celso movendo ahora Miguel Cortés, zancadas rápidas, en dúas zancadas ponse prácticamente desde o lateral esquerdo ao lateral dereito, trayectoria diagonal con moita potencia. Celso finta no último apoio, finta sobre Adri para irse con ese escorzo, con ese rectificado e sacar un lanzamento de 7 metros. Está reclamando Adri ese apoio máis defensivo, ten que haber un desplazamento lateral máis rápido por parte dos seus compañeiros. Preparado, e ahora sí detén Julio, ahora sí detén o lanzamento de Pablo Martínez, que se elevaba 3 seguidos desde a posición de 7 metros anotando. Muy bien Julio. Sexta parada. Atacando ao Bo Atlético, opción de recuperar de novo unha ventaxa de 2 goles. Recordamos que chegou a estar incluso con 4 e con 5 de ventaxa, pero Colomán Ribeiro foi capaz de recortala completamente. Movendo ahora Martín, trayectoria longa desde o lateral, Samu Seijas, Roque, volve a longa Samu desde o centro. Pasos sinala o colexiado. Nova perda de balón para o Barto do Bo Atlético. Celso movendo rápido. Se hai acción de primeira oleada, se hai esa opción, desde logo
Celso é un xogador que lle encanta coas defensas aínda non organizadas chegar contra elas e se hai opción de lanzar rectificado de cadeira por abaixo ou saírse, vai a intentalo. Ordenándose ao xogo Celso, movendo a Miguel. Celso desde el lateral dereito, esquerdo. Chega o balón que ven ahora Martín aí. Que ben Martín, acción sobre Denis Lorenzo impedindo que vese a continuidade no xogo de ataque. Chega o balón hasta o extremo. Que bonito. Vaya lanzamento que acaba de hacer Pablo outra vez. Vaya zurda. Qué espectacular este xogador. Martín ahora tamén con forza, con velocidade. Segundo gol de Cadilla. En defensa xa o Atlético. Ataque posicional. Celso ahora desde el lateral dereito. El Cortés vai cara ao centro, a finta de pase ao pivote. Aí está Mario. Non hai opción de pase. E segue buscando o pase. Celso buscaba o pase, interceptaron. Adri en contraataque. Finta. Gol de Adri en contraataque. Que ben esta acción. Non picaron a defensa ante esa finta de pase de Celso. Boa acción de defensiva, boa acción de Adrián tamén en contraataque. Ahora sí, ahora foi capaz de recepcionar Mario Fernández, anotando de novo desde o pivote. Perda de balón, ese primeiro pase non foi fácil. Ahora sí, perda de balón por parte do Ribeiro. Aproveitanse entre Roque e Adrián. Esa perda de balón non conseguiu adaptalo Celso para anotar novo gol. Adrián Suárez. Xogo un poquinho tolo nestes últimos minutos, con bastantes perdas de balón tamén por parte dos dous equipos. Celso sigue insistindo, chega o balón a Mario. Golpe franco, manteñen a posesión. Busca sempre Celso aí. Busca sempre a opción de pase ao pivote. 7 metros. 7 metros, a última acción. Última acción deste primeiro tempo. Querían darse prisa os xogadores para conseguir lanzar con oportunidades, pero sacaron 7 metros co tempo prácticamente parado xa. E aí vai Juan Sotelo. Sai a lanzarlo 7 metros. Julio diante. Primeiro, finta. Julio aganta e consigue anotar para deixar o marcador en 19-18. Pois hasta aquí remata, hasta aquí a primeira parte. 19 o Atlético, 18 o Balomán Ribeiro Rodosa, Ourense, provincia Termal. En un momentiño descansamos e nos vemos ao inicio da segunda parte. Hasta ahora.
regresamos de nuevo a esta transmisión. A punto xa de empezar esta segunda parte. Pabellón cheo, volvemos a repetirlo. Si tedes que vivir o balomán, o sitio, o primeiro lugar ten que ser aquí, no Pablo Orbello. Ou é certo que tardamos un poquinho máis en enchelo. Había unha causa justificada, gran parte da nosa afección desplazouse tamén a Tui, onde estaba xogando o equipo juvenil masculino a Final Four. Non só parte da grada, sino que tamén David Iglesias, o auxiliar o axudante de Luis Montes, e Pablo Gándara, que é o adestrador do equipo juvenil, tamén chegaron un pouquiño sustiños por vir dese desplazamento, pero bueno, o pabellón xa está como está sempre, a reventar. Isto é unha festa que hai que vivila. Opción número 2, se non podes estar aquí, si queres e ainda se non podes, pois únete como sempre a esta canle de YouTube do World Atlético Balomán e a disfrutar deste deporte. Todo preparado xa, son os do World Atlético que van a poñer o balón en xogo neste segundo tempo. Xa saindo a cancha, vemos a Julio na portería, Diego Pérez, Samu Seijas, Asier, Brais, Vicente Domínguez e Roque Arias, o prácticamente o equipo que saiu de cara, excepto Samu, que de cara que saíra era Roque e non Samu Seijas, ainda que ahora vemos que vai ao banquiño, non sabemos si debe se coller unha cinta. E tamén preparados a o Balomán Ribeiro para a súa primeira acción defensiva despois de dos primeiros 30 minutos. Non é certo que non chegou a poñerse por diante en ningún momento o Balomán Ribeiro, pero estivo facendo a goma utilizando un termo ciclista durante todo o partido. Íbamos de 4, acercábase a 1, volvíamos a marchar de 3, poñíanse empate ou acerca de noso tanteo para acabar esta primeira parte. Un gol abaixo, 19-18, gracias a ese último lanzamento 7 metros sinalado, cobrado no último segundo. Todo preparado, balón en xogo xa. Primeiro ataque posicional para o Atlético. Brais desde o centro, Samu Seijas lateral esquerdo, Roque no lateral dereito. O cambio non era con Roque, decimos antes era Pepe Camiña que saíra no lateral esquerdo ao inicio do partido. Samu é primeiro latigazo de Samu Seijas para meterlo na caixa. Golazo desa posición rápida. Movendo ahora o Balomán Ribeiro. Denis quedouse sin ángulo, desplazándose cara a dereita. Javier Bernández desde o lateral dereito. Denis volve a súa posición central. Tamén pouco mobilidade Bois no lateral esquerdo. Bastante tamén constante a xogadores da primeira liña do Balomán Ribeiro. Javier trata de irse de Samu Seijas, consigue seguir defendendo. Ben Samu aí, parella de centrais con Asier. Samu e Asier con... Temos a Adri defendendo de 2. Coa acción que ven agora, interceptou tamén ese balón Samu. Cércase, anota. Segundo gol de Samu Seijas nesta segunda parte en apenas 1 minuto e 10 segundos. Moi boa acción tamén, recuperando o balón en defensa e anotando o contraataque que el mismo correu.
Diego Pérez, preparado. De nuevo otra vez en frente a Marcos Carlón. Finta. Baixo porteiro e ahora sí Diego conseguiu con a segunda finta facer que se fose a un lado, que se tumbase. Marcos se vuelve a anotar. Novo gol para Diego. Neste caso desde 7 metros. 26-23. Renta de 3 ahora, que hai que consolidar. Novo esforzo defensivo por parte do Atlético, a ver si consolidan esta diferencia, vais incrementando. Javier Fernández, ahora máis rápido, chega o balón hasta o pivote, está Mario. Que ben Mario Fernández, como colleu ese balón, adaptou e conseguiu lanzar. Samu ao seu trallazo de novo, chega en carreira, está prácticamente a 12 metros, un paso máis, salta el latigazo adentro. Increíble este inicio, segunda parte de Samu. Ven ahora defensa tamén, presionando un poquinho en profundidade para sacar os xogadores da zona perigosa. A punto de chegar aos 10 minutos desta segunda parte, 3 arriba de momento para o Atlético, ainda que ten opción de recortar a diferencia Balomán Ribeiro. Ahora con velocidade tamén, trayectoria moi longa para Lois. Golpe franco, quedarase sin botes, sin pases. Denis desde o centro, finta, vaise, pasos de saída, doble. Parece que o que si non lo colesiado. Subindo Sa, Roque, defensa desorganizada, que ven ahora miro a Rubén. Paradón de Samuel Fernández. Que ven esa acción ahora también de Roque, mirando, observando fácilmente el desplazamiento de Rubén. Casi consigue interceptar Vicente. Anota. Novo gol de Javier Bernárdez despois dese intento de roubo. Non chegou por moi pouco Vicente Enrique Domínguez. Mirouse só Javier Bernárdez e lanzou con claridade. 27-25. Samu do centro ordenando tamén, e Brais indicando a posición para Rubén. Sigue coa defensa bastante atrás o Balomán Ribeiro. Golpe franco, mantemos a posesión, quitando algúns momentos de do quixeron presionar un poquinho máis, sobre todo con profundidade nos douses. A defensa do Ribeiro está sendo bastante cerrada, apoios laterais, todos os xogadores prácticamente en 1,5 metros de profundidade. E ahora sí chega o balón a Rubén, que fai no chegar a portería. Novo gol de Rubén. Boa acción, bo pase desde a primeira liña. Jacobo está movendo, nova intervención. E ahora sí el lanzamento por fora. Javier Bernárdez moi rápido, apenas subera movimento, desplazamento de balón no seu equipo. Brais con velocidade, que finta. E a donde mandou o balón o Pau, que pena, vaya finta de brazos, saindo con muchísima velocidade polo lado débil por parte de Brais. Rápidamente chega a posicións defensivas os defensa organizada, e vaya cambio de man tamén de Jacobo Soto. Saiu co balón da finta co man dereita, interceptou, cambiou de man para anotar un moi bo gol. E agora con esta acción de agarrón sobre Brais acaba de gañarse a exclusión. 2 minutos sin lo colesiado. E a amonestación tamén ao banquiño polas protestas. Non hai moito acordo, moita conformidade por esta acción. Ataque en superioridade entón para o Boa Atlético. Os postos 2 minutos. O Balomán Ribeiro terá un xogador menos na cancha. Brais, tanto saída Rubén para que asa pase continuidade na primeira liña. Pase desde Brais hasta o extremo, movendo ahora rápido, a ver se fan chegar o balón con velocidade hasta un extremo. Ahora sí a Vicente, e como non, se o balón chega a Vicente con carreira, con espazo. Novo gol, primeiro gol de Vicente Enrique Domínguez nesta segunda parte. Ven ahora, ven madurada a acción, movendo o balón, un pase máis con paciencia, sabendo que había superioridade numérica, e movendo hasta conseguir a superioridade tamén en espazo no campo. Entra Celso no campo por parte do Balomán Ribeiro, a posición de central. Javier Bernárdez desde o lateral dereito, ahora ven desde o lateral. Javier, non consiguen un oco. Miguel Cortés tampouco, só que está movendo en primeira liña. Detén o balón Hugo, moi boa parada
Primeira parada de Hugo, pero mantén a posesión en aviso de pasivo o Balmán Ribeiro. Vaya lanzamento, ¿dónde o puso? ¿Dónde puso balón Javier Bernárdez? Vaya trayazo. Do uno pau, imposible chegar a Hugo. Quedaba un soso, un único pase. A pesar ahora da superioridade, ben gañada. Moveu rápido Samu, escordouse, foise demasiado, escorouse demasiado ao lado esquerdo, perdeu o ángulo, foise o balón por riba. 29-27, opción cun menos, ataque en igualdade porque valía a portería, pero opción para acercarse, remontar e poñerse a un. Celso, seu xogo moi de contacto, moi de un para un, moi de irse por fintas, de levar o defensor hasta a final e se é posible sacar incluso unha sanción de 7 metros. Movendo, recuperanse o home excluído, volve Samu a portería, perda de balón, non se decidía se pasar a Mario no pivote, no veía claro, quedóse co balón Pablo Martínez e acabou para tempo parado, para atender. Hubo un golpe aí bastante forte. 2 minutos pola acción sobre a cabeza, sobre a cara de Asier para Javier Bernárdez. Tempo parado, colexiado ben a mesa a indicar a anotador cronometrador ao xogador, todo listo, todo preparado. Eso se reanuda de nuevo otra vez. Cambios tamén no Atlético, entra ahora Pablo Gándara. Na última acción tamén saiu bastante mal parado Samu Seijas cun golpe na faciana. Pablo ocupa a súa posición, primeiro balón que colle Pablo, feita tamén, vai entre 1 e 2. Recordamos que estamos en superioridade, os espazos aquí ahora son, si entras con velocidade, son máis amplos. Novo gol do Atlético, primeiro de Pablo no partido. Esta posición de lateral esquerdo. Ataque en igualdade, Valera portería para atacar con 6 Balmán Ribeiro. 30-27, se ha cumplido minuto 15 desta segunda parte. Momento ahora Miguel Cortés, Celso, cómo se quiere ir, cómo consigue irse e anota Celso. El primeiro gol desta segunda parte tamén. Price ahora movendo con velocidade, hai espazo no centro, entra con todo Pablo Gándara e volve a anotar, movendo con velocidade, aproveitándose que a defensa está en inferioridade, unha finta de pase e a defensa evidentemente terá que ir a defensa vai a tratar de intervir neses pases. A todo isto, tempo parado, sanción disciplinaria a Luis Montes, tarxeta amarela, cartón amarelo polas protestas, o colexiado pasaba ao lado del e xa os dos banquiños amonestados no que levamos de partido. Ataque posicional, Balmán Ribeiro, movendo Jacobo, con ahora o extremo, con Pablo Martín, move con Celso. Miguel Cortés no lateral izquierdo, vai ahora a posición de central, recibe o balón, intenta irse. Nada, Celso. Golpe franco, manteñen a posesión. Increíble este xogador, a velocidade tamén a que xoga, que aínda que o balón parece que se lle vai, rapidamente recupera o control e o consigue facer como ahora. Lanzamento exterior sen problema ningún por riba da defensa para anotar o gol 29. 39-29. Brais indicando rápidamente a Asier a posición que debe ocupar. Ahora movendo con velocidade Pablo outra vez e ahora sí detén. Ahora detén Samuel. Boa acción do portero tamén, porque tiña un lanzamento bastante franco, bastante ben orientado Pablo Gándara despois de chegar a 6 metros superando a defensa. Equipo xa completo. Mario Fernández no pivote, recibe ahora Javier Bernárdez, levántase, potentísimo salto desde moi lonxe para anotar o seu cuarto gol nesta segunda parte e acercar a Balmán Ribeiro no marcador. O que veíamos comentando antes, están continuamente facendo a goma, sepáranse, acércanse,
Certo tamén que non están tendo bastante continuidade no xogo con todos os xogadores no campo, que están provocando os xogos do Atlético exclusións na defensa do equipo de Ribadavia. Chega o balón hasta Vicente no extremo e boa parada ahora de Samuel Fernández, subindo rápido Celso. Íbase orientado despois dese contacto, tratou de detelo, o balón seguía controlado, foise e golpe franco. Movendo lentos, está se queixando parece das costas Celso do último contacto que hubo coa defensa. Finta de Siro, como sempre entrando con moita forza Celso, e finta de Siro no último paso, deixa solo a Asier e saca o lanzamento de 7 metros, porque o lanzamento que tirou foi moi alto, e saca o lanzamento de 7 metros e unha exclusión para Asier. 2 minutos. Acción bastante favorable neste caso para o que acaba de facer Celso. 30-31 e opción de empatar, de volver a empatar o partido. Xa conseguiron algo outra vez desde que empezamos. Preparado para o lanzamento Juan Sotelo, que xa anotou 2 lanzamentos e volve a anotar o seu terceiro lanzamento, todos desde a posición de 7 metros. Partido novo, 31-31, empate, faltan algo menos de 12 minutos para rematar o partido esta parte. Todo por decir, desde logo, aquí non se pode dar nada por feito. Xa decíamos al principio que é un equipo bastante guerreiro, bastante incómodo de xogar contra él, que se adapta a calquer situación, que non importa que se queden atrás no marcador, que siguen co seu ritmo. Que ven agora Pablo nesa finta, volve a haber outra exclusión por ese contacto outra vez. Despois da finta Pablo Gándara, que salió bastante desestabilizado. Javier Bernárdez, segunda exclusión e nova opción de ataque en superioridade para o Boa Atlético. Todo preparado para poñer o balón xogo, xa Rubén o pon en xogo con Brais, movendo con Roque Caro lateral dereito, Pablo Gándara lateral esquerdo. Temos de extremos a Pedro Fernández no extremo dereito. Recordamos que estamos tamén coa portería Baleira, que temos un excluído. Atacando Brais, aí Rubén, de novo Brais, chega o balón, perda de balón, pasos. Non se deron conta de que estamos coa portería Baleira. Celso colleu o balón, estaba seguramente máis pendente de que eles tamén están cunha persoa menos, e perde o balón. Roque recolle, lanza desde o seu propio campo, consegue notar, darse conta que non estaba porteiro, porque estaba tamén coa portería Baleira pola exclusión. Gol de Roque. Gol de inteligencia tamén para dar agora un poquinho de tranquilidade. 32-31. Gol arriba para Boa Atlético. Golpe franco, sigue mantendo a posesión pola acción de Celso, e tempo morto que solicita Alberto Migueles. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Minutos e 9 segundos que quedan para el remate de esta segunda parte, para el remate do partido, todo pendente de decidir
balón en posesión para Balomán Ribeiro, un gol a baixo e posibilidade de empatar. Celso movendo cara a dereita para Jacobo Soto, está asumindo muchísimo Celso. Ahora sí que ven esa distorsión por parte de Adrián. ¡Oh, qué difícil! ¡Qué difícil era eso! Non valeu o gol. No da por válido colesiado. Di que saltou desde dentro, impulsándose desde dentro. No teño claro mirando repetición, pero vaya, qué difícil era facer iso. Bueno, seguimos como estábamos, pero prácticamente xa nos últimos 10 minutos. Movendo Miguel Cortés desde o centro ahora, experimentou a posición con Celso. Jacobo casi perde o balón, casi perde a posesión. Ataque tamén un poquinho desorganizado ahora por parte do Balomán Ribeiro. Están xa en pasivo, aviso de pasivo. Celso que asume, blocase, quede este blocase ahora de Samu Seijas. E quedes un pase, quedalles un único pase. Defensa preparada, si iso é un pase, evidentemente o xogador que reciba terá que lanzar, igual provocar unha falta, pero 2 minutos, sí. Non había distancia. Non había distancia. Pena non interpretalo. Meteuse, quiso interceptar o balón Paulo Gándara. Entón, pois 2 minutos e por suposto, gracias a esta exclusión tamén se remata o aviso de pasivo. Xogo normal, non hai aviso de pasivo. E defensa e inferioridade por parte do Atlético. Celso movendo la cara esquerda, Javier Bernaldez tras tesoria muy longa. Que venga ahora Adri. Muy bien Adri, estas acciones defensivas desde esa posición de lateral derecho. Llega el balón a... Qué golazo ahora de Jacobo Soto. Cómo fintó un lanzamiento duro. Acabó haciendo un forte frouxo por riba de Hugo para anotar empate. 8 minutos y medio de esta... para rematar este partido. Validamos porterías. Recordamos que estamos con menos por esta última exclusión de Paulo Gándara. Vamos a dar un poquinho máis de profundidade tamén na defensa do Balomán Ribeiro, acosando un poquinho máis esa liña de pase na primeira liña, sabendo que están un menos. Venga, boa acción ahora de Samu tratando de lanzar. Mantemos a posesión, golpe franco. Rubén pon o balón en xogo. Temos a Pedro fora da súa posición. Que venga ahora o pase de Roque a Diego que circulara desde o extremo a posición de pivote. Boa acción ahora. El gol de Diego, movendo rápido Celso. Chega a tempo Adri. Que pernas está botando ahora Adri. Que desplazamientos haciendo laterales con velocidad para chegar a sudar a los compañeros. Non hai continuidade. Sinala os preciados golpe franco. Pon en balón en xogo. Ahora sí. Faltan ataques, fíxose un lío ahora aí. Jacobo quiso facer unha finta, non saiu equilibrado e impactou de frente contra o defensor. Nova perda de balón por parte do Balón Ribeiro. E ataque posicional para o Atlético, que recordamos seguimos con un xogador menos. Valiramos portería, Si perdemos o balón en ataque o recuperan, el es fácil, teñen un lanzamento directo si queren. Movendo ahora Roque, Brais, Samu desde o centro, finta, vaise con todo. Choque durísimo contra Jacobo. Incrementando tamén o nivel de intensidade o Balomán Ribeiro. Samu desde o centro, Brais, non hai opción de lanzamento. Impacto forte e defensivo con contundencia. Brais finta de... ¡Que ben! Vaya finta de Siro de Brais, saiu con velocidade e lanzou sin que pudiese mirar o porteiro por donde iba o balón. Chega o balón ahora esa posición de ataque de Ribeiro, movendo ahora un poquinho máis rápido Jacobo desde o centro. Celso ahora no lateral dereito, 2 goles arriba para Boa Atlético, opción para o Ribeiro de poñerse aún en profundidade ahora. Qué boa acción ahora sí de Manuel Villalba, tiña espacio suficiente, aproveitouse dese espazo de saída en par. Ahora no, precipitouse Samu, perda de balón e opción ahora para empatar. 6 minutos para o remate desta parte. Parada de tempo, parece que o balón non está en condicións, algo tiña pegado, algún
algún papeliño, alguna cuestión, algo tiño balón en xogo xa. Repetimos, opción de empate de novo, pouco máis de 5 minutos, posibilidade para empate al 34. Se consigue anotar, se consigue acabar en gol esta acción do Balomán Ribeiro. Sae Mario desde o pivote, se queda sin pasos e sin pase. Ahora sí, Javier, como se vai? Ahora sí. Como se foi Javier Bernárdez con facilidade á dereita. Lanzou para anotar, empate a 34. Ahora sí, Asier anota. Parada, hubo un golpe aí. Non sei se foi chocando contra o porteiro, que pode ser que se lanzou, pero parece que se queixa dun golpe na cabeza. Asier, sí, impactou, non sei onde, involuntario, por suposto. Samu Fernández, que saiu a tratar de cerrar espazos. Asier, con ese balón controlado, lanzouse por todo e hubo un impacto da cabeza de Asier contra o xeonllo dereito de Samu Fernández. Levántase Asier, tempo parado, vai a limpar tamén a pista. E Asier que terá que vir ao banquillo. Pendentes das órdenes ahora de Luis Montes, a ver quen decide. Sae Rubén a posicións defensivas. Asier sigue queixándose da cabeza, sobre todo da zona das cervicais. Debe ser bastante duro o impacto. Pouco máis de 5 minutos para acabar este partido. Todo por decidir. Celso desde o centro, Jacobo Soto movendo, Javier Bernárdez no lateral esquerdo, movendo a primeira liña. Entre eles están decidindo todo. Chega o balón hasta o extremo. Que ben o fixo tamén agora Pablo Martínez. Levaba moito tempo sin intervir este zurdo, que ten un brazo espectacular tamén. Samu Seijas, lanzamento tamén durísimo. Ataque frontal, os dous defensas centrais cerráronse sobre Rubén. Mirou posibilidade, el lanzamento duro desde 7 metros. Novo gol de Samu. Celso, lanzamento, nada, fora. Perda de balón. Recuperamos a posesión con un gol arriba. Movendo ahora Samu desde o centro, cambia a posición xa Brais ao centro. Vemos tamén as posicións defensivas ahora do Ribeiro, un poquinho máis, parece, de profundidade nos douses. No, era simplemente Jacobo. Mentre non chegaba a posicións ofensivas Samu Seijas, estaba bastante avanzado. Movéndose ahora Roque, cambia a posición, recupera Brais. Samu, ataque frontal, golpe franco, mantemos a posesión ante ese contacto de Jacobo, que enganchou por detrás. Brais, finta de brazo, quere continuar, non pode. Javier Bernárdez atrapou bastante ben. Sigue Brais, ahora con Samu, chega o balón a Roque lateral dereito. Samu desde o centro, lanza e volve a anotar Samu. O que decíamos, ten a mira telescópica afinada nesta segunda parte. Como está este xogador lanzando este partido. Gol de momentánea tranquilidade, 2 arriba, pero que hai que confirmar, que hai que asegurar. 2 arriba o Atlético, pouco máis de 3 minutos. Seguimos como sempre coa emoción aquí no Pablo Bello, como non iba a ser así. Javier Bernárdez movendo a Celso desde o lateral dereito. Javier Bernández, como fai chegar o balón, que fácil, como fixo chegar o balón hasta Mario no pivote. E 2 minutos que saca, 2 minutos a Rubén. 2 minutos a Rubén por esa acción sobre Mario, que adaptou o balón perfectamente. Colleron unha posición dificilísima. Que boa acción deste pivote. Sacan lanzamento 7 metros, que vai a prepararse Juan Sotelo. Nova superioridade por parte do Ribeiro. Julio diante de Juan. A ver este intento. Finta, primeira finta, se bota e consigue volver a anotar. Infalible Juan Sotelo, no que levamos de partido desde a posición de 7 metros. Vale ir a portería o Atlético. No, di Luis que non, que se quede. Julio na portería e dalle instruccións a Brais para que ataque sobre continuidade con 7. Brais, acción de ataque, consigue irse de Javier, pero non.
o detén Miguel Cortés e Jacobo deteñen na liña prácticamente en 7 metros. Samu, recordamos, está atacando con inferioridade. Ahora un cambio defensivo con unha defensa máis avanzada no centro. Consigue irse Brais. Mantemos a posesión. Movendo ahora. Que ben se vai nesa cinta. Que ben Samu, como se foi nesa cinta. Vaya contacto. Aviso de pasivo. Aviso de pasivo. 3 pases están indicando os colexiados. Samu colle balón, chega o balón a Brais, vai rápido. Golazo de Brais, caíndose tamén. Estaban agotando xa o límite. No último, quedaba únicamente un pase. Consigue anotar Brais o gol número 38. Todo oída pendente, un menos en defensa. Un menos en defensa. Ataca Javier. Que ben Samu. Que ben Samu. Impedindo a continuidade do xogo. Ahora Asier se ha incorporado. Vaya golazo. Cómo se elevou outra vez Javier Bernárdez para anotar outra vez desde o centro. Ahora sí vale ir a portería. Ahora sí vale ir a portería Luis Montes. E hai presión sobre Samu Seijas. Non queren deixar que xogue. Non queren deixar que xogue. Movendo ahora entre Brais e Roque. Diego Pérez que está aquí apoyando un poquinho máis no lateral. Diego Bolonga hasta Diego. ¡Ay, cómo se foi esa parada! ¡Qué paradón de Samuel Fernández! ¡Qué oportuno ahora ese lanzamiento! A ese lanzamiento de Diego. Pois, menos dun minuto. E isto non está nada acabado. Menos dun minuto. Opción para empatar por parte do Ribeiro. Javier. Acaba anotando. Cun xogador colgado. Acaba anotando. 40 segundos menos. Partido empatado. Brais, chega o balón hasta Roque, o centro. Gol de Roque. Gol de Roque para apoyarnos otra vez un arriba. Quedan 30 segundos. Recuperamos o balón. Error no saque. Error no saque por parte do balón Ribeiro. Recuperamos o balón con un gol arriba. 15 segundos, tempo morto que pide Luis Montes. Vaya toleña, vaya toleira de final de partido. Acababa de empatar Roque. Acaba de marcar Roque. Estábamos un gol arriba. Van a sacar de centro. Erro no saque. Estaba Adri ao lado, recolle o balón e o colexiado sinala o erro a posta en xogo do balón. Quédanos. Estamos a 16 segundos para acabar este partido. Un gol arriba por parte do Atlético e posesión para o Atlético. Posesión por este erro que acabamos de decir, que tiñen o balón en posesión o Balomán Ribeiro. E hubo un erro na posta en xogo do balón. Consultan con colexiado. Consultan con colexiado os xogadores. E todo preparado xa. Saen, Asier, Diego. Sí, o equipo que estaba prácticamente, con Samu tamén. Saen sin portero, saímos sin portero, valeramos portería para ter, por si hai presión, para ter un xogador sempre libre que pueda dar continuidade, que pueda dar apoio aos compañeiros. Atacamos entón 7 para 6. Temos na primeira liña a Adri, a Samu Seijas, a Brais, a Roque, movendo tempo en xogo xa. Movendo, ten que entrar aquí para adiante, chega o balón hasta Pedro, extremo, Pedro, lanza, nota, gol de Pedro desde o extremo, 2 goles arriba, 40-38, 2 segundos, acaba o partido, 2 puntos que se quedan outra vez no Pablo Herbello. Vaya final, como non iba a ser así, estamos no pabellón dos finais do infarto, vaya final. 2 puntos máis que se quedan, 32 puntos que suma o Atlético no seu casilleiro. E xogadores saudándose, xogadores xa no centro do campo. Deportividade, como non pode ser de outra maneira, entre xogadores. Pero bueno, vemos tamén bastante reclamacións agora aos colexiados, sobre todo por xogadores do Balomán Ribeiro. Final, vamos,
ninguén podía pensar isto. Sabíamos tamén bastante tempo que mirábamos un erro, ou sinarar unha falta de saque por poñer o balón en xogo desde o centro. Partido rematado, 40 o Atlético, 38 Balomán Ribeiro, que se queda con 13 puntos. Sigue pechando a táboa. Nos o Atlético, 2 puntos máis, sumamos 32, dependendo de como queden o resto dos partidos, pois manteremos a quinta posición ou tamén a cuarta ou a sexta, dependendo de, bueno, a quinta posición mínimo. A quinta posición mínimo. Sauda deportivamente o Balomán Rodosa. Hai tamén afición que vieron aquí, aí teñen seareiros, teñen seguidores que aplauden a seu equipo, tamén reciben ovación. Ahora bo Atlético, todo o pabellón aplaudindo tamén aos xogadores que fixeron un traballo increíble, sobre todo de tranquilidade nesta parte final, para ser capaces de sacar un partido que se complicou muitísimo. O que decíamos, 2 puntos que se quedan aquí. Bastante descontento que miramos tamén nas facianas dos xogadores do Ribeiro. Recordamos, quedan 3 jornadas, nada máis, 3 jornadas. As 2 próximas jornadas xogamos como visitantes. Jornada 28, visitamos en Vigo o Balomán Reconquista o día 12 de abril. Jornada 29, volvemos a sair fora, volvemos a Canarias, visitamos o Tacoronte na penúltima jornada, o 18 de abril. E a última jornada, a última para rematarse a tempada, será na casa. Será o 25 de abril fronte a Sao Plas Cañiza. E aí teremos con iso cerraremos a tempada e saberemos a posición final que ocuparemos. Recordade, as 2 próximas jornadas serán como visitante, teremos que seguilas por YouTube. E esperamos a todos no pabellón o 25 de abril para celebrar, para saudar, para disfrutar cos nosos xogadores, con noso clube, con noso equipo, na que será a última jornada, o último partido desta tempada 25-26. Xogadores diante dos seareiros, diante desta peña que non parou de animar durante todo o partido. Bailes, saltos, alegría. E así vamos a despedir, recordando o traballo tamén tremendo de Iago e de Cris na parte técnica, que hubo dificultades. Perdón polos problemas, que tratamos de solucionar o máis rápido que pudemos. En canto nos comunicastes nos demos conta do que hai. Pois nada máis, nos volvemos a ver o 25 de abril fronte ao Sao Plas Cañiza na última xornada aquí. Hasta a próxima.